Xornada de protesta de toda a pesca de baixura. A frota amarra hoxe para exixir que se retire a obriga de pesar todo o peixe a bordo e tamén ter que avisar con 4 horas de antelación do seu regreso a porto. Carlos din que é inviable. A pesca de baixura está amarrada hoxe en toda Galicia en sinal de protesta contra os novos controis que exixe a Unión Europea. Como aquí en Baiona, os pantaláns quedaron hoxe en silencio, pero si houbo ruido, si houbo protesta xa na Coruña, e tamén haberá bucinada esta tarde na Ría de Vigo e tamén en Madrid, cara onde agora mesmo se están dirixindo centos de pescadores de toda a costa de Galicia. Din que traballando no mar é imposible, é inviable cumprir coas exixencias que agora mesmo implica o Regulamento de Control de Pesca. Tito asómase ao diario electrónico despois de 40 anos no mar. Ele e o seu fillo, únicos tripulantes do Mar Novo, acaban de estrear o sistema, pesar polvo e anotar posicións en mar aberto. 5 ou 6 metros de mar, estaba que non había moito vento, pero era un movimento moi constante. Iba a corriente en contra do vento e iso ainda peor, que arbola máis o mar. E para pesar é moi complicado, por non dicir imposible. A frota amarrou en Baiona, como en toda Galicia, pero escoitamos sirenas nesta protesta na Coruña. A baixura rexeita outra das novas normas, preavisar do regreso a porto con 4 horas de adianto. Hai barcos que están ao mellor a media hora de puerto ou un cuarto de hora de puerto e que faz todo ese tempo esperando para poder entrar. Son unhas normas moi abusivas, impostas a pucherazo. Que isto é un sinsentido, que pedimos a todo o mundo que escoite o sector, que isto é a pedra que vai a fundir o noso barco. Pola tarde haberá concentracións na Ría de Vigo e en Madrid, diante do Ministerio. La burocracia está matándonos. Ya no son los problemas que tenemos aquí con la pesca y con la caída del consumo de pescado, que siguen con el IVA que no nos lo ponen súper reducido, con todos los problemas que tenemos, de cursos nos meten otro problema más. Agora os cambios afectan os barcos de máis de 12 metros, como este vermello, pero iránse aplicando tamén aos pequenos.